unha situación cotía de quen vai buscando piso. Falamos do preto. A cociña, un momento, a cociña e o baño. No, non quere. Non, solo quería ver as habitacións. Ah, bueno, bueno. Entón, o precio serían 450 € o mes. A experiencia é que veñe a clienta e enseño o piso. Non sei que é o que buscas, en realidad, alugando un piso. Por eso non me vin. Eu veño aquí, como? Pero verbo vir. Creo que recordar que tuven que axudarlle en algunha outra persoa, pero era porque non estaba pensando no verbo vir, estaba noutro verbo. Nas tres primeiras formas verbais estaba pensando no en ver, en vez de vir. No, nas outras tres xa fun cando me fun ao verbo ir. Ese tamén necesito, como sempre, voluntarios forzosos, vale? A ver, que? Unha voluntaria maravillosa que vai ser Loli e unha voluntaria maravillosa que vai ser Gaby. Ambas as dúas ides facer unha situación cotiá de quen vai buscando piso. Ti vas buscando, tes que alugar un piso e ti és a persoa que lle vai amosar ese piso. Cando que irades, veña, rapidamente. Xa está. Ti esa caseira. E ti, moi ben. Veña. Hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Veña a ver o piso que alugo. Sí, para eso achamei. Bueno, pois pase. Vemos. Mire, aquí ten habitación dos nenos. Que lle parece? A habitación está ben, pero non ten a ventana moi grande. Se ten a ventana a fiestra grande, entra máis luz. Por lo tanto, si lle parece moi grande a ventana, a fiestra, ponemos unha cortina, un estor. Sí, porque así espida de todo. Bueno, pero si lle pondría o que lle gustara a vostede. Muy bien. Vamos a ver o salón. Mire, aquí ten o salón. Sí, o salón é espacioso. Espacioso, ten o sofá cama, os dos sillos relás. Que te parece? Moi ben. O moble gustalle? Eso sería o de menos. Bueno. Sí, eso sería o de menos. Bueno, vamos á habitación principal. Habitación de matrimonio, con unha cama de 1,35. Que te parece? Habitación ben. O armario, as baldas, están ben? Porque veño de ver un que estaban tortas. Mire, veña, besao usted mesma. Mire. Que te parece? Mire, están perfectas, perfectas. Ben. Mire, ben amarradiñas e ben. Bueno, e agora? Bueno, vamos do preto. A cociña, un momento, a cociña e o baño. Non, non quere. Non, só quería ver as habitacións. Ah, bueno, bueno. Entón, o precio serían 450 € o mes. Non me resultou difícil porque traballei nunha asistencia inmobiliaria. Pois a experiencia é que veñe a clienta e enseño o piso. O que me extraña é que non quere ver o baño e a cociña. Teñolle que entregar un aval? Sí, un aval e unha mensualidade por adelantado. Ben, o que vexo que ten radiadores, ten calefacción? Sí, sí, funciona perfectamente, sí, sí. Sí. Perfectamente, sí. Ben. Si quere, se non se fía, así que parece que non se fía moito, entendemos e vemos. No, eu fío-me de bueno. Vostede. Gabi facía moi poucas preguntas, tiña que ser máis inquisidora, máis preguntar cousas máis do funcionamento do piso. Pero estuveron ben. A Loli costalle moito, pero bueno, vai facendo a súa conversa en galego. Entón, que lle parece o precio? E o piso, que lle parece? O piso pareceme moi ben, moi amplio, moi soleado.
Eso sí, a claridade de que entraban a fiesta, sí, como pero decía vostede... Sí, pero as ventanas ten máis que vestir un pouco. Bueno, pero que quere que lle poñamos? Un store ou cortinas? Ah, cortinas, ou de sempre. Ah, ben. E despois, polo prezo, pareceme razoable. En garaxe, interésalle? Pois sí. Sí. Bueno, pois... Iría incluído nese prezo? No, serían 45 €. 45 €? Alquílame o piso e te digo o prezo de... Se teña alquil en garaxe, me ha dado risa cando lle dicen o prezo os 45 €, me ha dado risa total. Non sei por qué. Moi ben. Que chocas, como lleves. Me ha dado la risa los 45 €. Avísame cuando haya más. A ver, oye, dime dónde tienes esa plaza de garaje por 45. Yo creo que hasta a estrategia de Loli estaba clara. Dice el primer día que era vasca, que no falaba galego, pero era totalmente mentira, ¿eh? Muy bien, porque muy aquí guió una situación perfectamente. Pero es porque no pongo el tip de al galego, ¿entiendes? No, o sea, a ver. Como no hablo nunca... Como no me da que os sé falar, pero no hablo, entonces no... Pero, entonces la situación habitual mía no... Pareceme que no sé falar, o sea... A ver, yo creo que no podes estar tan colorada. Es que, bueno, es que a mí los nervios me pongo así. Muy ben ti tamén, ¿eh, Gadi? Na situación do aluber do piso, a verdad que non me enterei moito, porque nunca me vi na situación. Non sei como... É que non sei como explicarlo. Non sei que é o que buscas en realidad alugando un piso. Por iso non me vin. Non souben como se actúa. O prezo e o precio variaba segundo quen falase. Ela dicía prezo, ela dicía precio. A forma correcta é? Prezo. Prezo. Despois aprendemos unha palabra que estaba relacionada coa situación, que é aluguer, non? O aluguer, porque o inquilino, neste caso, era a persoa que está xa que quere alugar, non? Podemos dicir o verbo alugar, o aluguer, tamén o alugueiro, sería unha maneira de dicilo, e neste caso, vale, que quede claro que, ademais de quen aluga, o alugueiro, está o inquilino. En calquera caso, que saibades que son formas propias do galego, non poñades outras máis extrañas. Que máis? O cuarto, non hai habitacións no galego, os cuartos. Eu por iso ao principio da clase non quisen dicir esa palabra por se saía espontaneamente. Dicen algo así como as distintas salas, as distintas estancias, non, da casa. Entón, unha delas era esa, habitación non, no galego, cuarto. Este cuarto, este outro cuarto, perfecto. A ver, algunha dúbida máis? Non. O do baño non tiña ningún problema, pero ela viña aquí a alugar un piso. Entón, ese viña que é? Do verbo que? Vir. Témolo claro, non? Pois agora Carlos e Damaris van escribir no encerado, ti vas escribir o presente do verbo vir. E ti, o presente do verbo ver. A ver que formas coinciden e que formas non. Veña, Damaris, rapidamente, porque non podemos perder o tempo. Tedes aí os dous os rotuladores, entón imos ver como é ese presente. De ver e de vir. Moi ben. A ver, que aquí temos un problema. Veño, vas, xa ten dúbidas. Non é o verbo ir. É o verbo vir. Vir. Entón, veño está ben. Eu veño. Ti vas. Pero vas é de ir. Eu vou, ti vas. El vai. É o contrario. Claro, é de vir. Nos vamos. A ver, eu vexo, ti ves, el ve. Nos vemos, vos pedes, eles ven. Está ben? Eu veño, ti vas, el va. Na conxugación dos verbos vir e ver, sin mirar para a pizarra, cando estaban escribinos na miña libreta, tamén fallei. Igual que Carlos. Eu veño, a ver, Damaris, axúdalle aí a... Axúda un pouco. Eu veño, ti ves. El ven. A ver, como sería? Como? Do verbo vir. Porque vas do verbo ir. No momento que vin que Carlos se estaba trabucando con outro verbo, simplemente ya apuntei, en principio, a segunda persoa do singular,
creo que recordar que tuve que axudarlle en algunha outra persoa, pero era porque non estaba pensando no verbo vir, estaba noutro verbo. E unha das cousas que lle dixen, non sei se oístes, foi que sí que o sabía, porque os teña moi claro que Carlos sabe ese, conxugar ese verbo, pero estaba noutro verbo. Ir con... Claro. Verbo vir. Entón, eu veño dali. Ti ves. De ali. El? El ve. Que eu estaba pensando nas tres primeiras formas verbais, estaba pensando no en ver, en vez de vir. Nas outras tres xa fun cando me fun ao verbo ir, en vez ao verbo vir. Así que cando me correxiu a profesora. Damaris, senta xa. Eles? Veñen. Non, si, sí, veñen. Tes dúbidas, Carlos? A ver, que sucedeu aí? Pois liábame co verbo ver. Non, ti estabas confundido co verbo ir, porque poñías vas. Ti vas, unha cousa é ir e outra cousa é vir. Eu esperaba que houvese confusión entre ver e vir. O que non esperaba de ningún xeito era que a confusión fose entre vir e ir. Vedes aí que hai algunhas formas que coinciden, non, Loli? Porque temos aí no primeiro, veño, vexo, témolo claro. No segundo, coincide. Sí. E non hai ningunha diferenza, que credes? Haberá unha diferenza na pronuncia? Sí, non é, non? Non é, por que? Un é aberta e outra... O é aberto, onde é aberto? Ti ves. Eu veño. Ti ves. Ti ves, el ve. Uh-huh. Abriríamos aí, non? Uh-huh. Entón, esas dúas formas son abertas no verbo vir. E ademais, levan o til. O galego ten un tipo de tiles, un tipo de acentos, que se chaman diacríticos. Chamanse así porque serven para distinguir palabras. O caso máis coñecido é o de oso e oso, o animal e a parte da anatomía. Non? Nestes casos, sempre é a vocal aberta a que leva acento. Na conxugación dos verbos vir e ver, pasa algo parecido. Non? As formas ves e ves teñen tamén escríbense igual e diferencianse na fala, porque unha delas é aberta, ves, e esa aberta que é do verbo vir é a que leva o til. Non podedes confundir entón na escrita esas formas, sobre todo aquí, non? Ves e ves son diferentes. A ver, o pasado seríades capaces? Como sería no pasado? Eu vin. Eu vin. A ver, primeiro Damaris, veña. Eu vin. Veña. Biches. El viu. Nos vimos, vos vides. Vistes. Eles viron. E o verbo vir? Eu vin. Ti viñeches. Ti viñeches. El viu. Nos viu. Era de ver. El veu. El veu. Nos vimos. Sí. Vos. Nos vimos. Viste, nos vimos o qué? Non, nos vimos. Viñemos. Vos. Nos viñemos. Vos viñestedes, eles. Ven, no. Eles. Vos viñestes. Eles. Viñeron. Viñeron. Viu é de vir. E veu é de ver. Ao revés, ao contrario, veu de vir e viu de ver. Líame moi doi. Teño que repasar. El viu e de vir era veu. Vedes, o contrario. O contrario do infinitivo, aquí no pasado, ver leva i, vir leva e. O contrario. De ver non el veu. Non, el viu, o que sucedeu. Podes repetir a primeira persona do verbo vir en pasado? Claro, eu vin. E non eu vin. Eu vin. É que Carlos dixo vin, eu. Non, eu vin, eu vin. Soamente vin. A primeira persoa do perfecto do verbo vir é eu vin, ti viñeches el veu. E esta é a forma normativa e a máis común en Galicia. Pero en algunhas zonas do sur de Lugo, do norte de Ourense,
empregan a forma viñen, eu viñen. Vimos agora en esta clase algunhas diferenzas do verbo ver e vir, e imos ver algunhas de colocación do pronome. Xa sabedes o pronome átono, o que comentamos tamén na clase, non? Estes días pasados. E, por exemplo, dixenlle a verdade. Como sustituiríamos esta verdade? Como diríades? Como sustituiríamos esa... Claro, por un pronome. Dixenlle a verdade. Dixenlle a verdade. Todos xuntos, dixenlle, Dixenlle a verdade. Dixenlle a verdade. Como diríades? Dixen... Ya. Dixen ya. Estamos sustituindo, non? Dixen ya. Vedes, fan tamén a contracción. Os pronomes de complemento indirecto cos pronomes de complemento indirecto. Entón, dixen ya. Se fose as verdades, como sería? Carlos. Dixen yas. Dixen yas. As verdades sería... Dixen yas. Perfecto. Dixen yas. Está claro que este ye a que está sustituindo? A verdade. Non. No. Ya sí, a él, non? Dixenlle. Dixenlle a él ou dixenlle a ela. Podería ser o mesmo. Dixenlle a verdade, dixenlla. Dixenlle as verdades, dixenllas. Se agora cambio o ye por yes, como sería? A ver. Dixenllela. Dixenlle. A ver, Gaby. Dixenllela. Dixenllela. Vedes? Está claro. Cambiou. Porque é que a verdade... A eles. Eles. Entón aí, ou a elas, estamos sustituindo únicamente a parte final. Claro, a última parte. Dixenllela. Neste caso, cambia por isto, non? Temos que poñerlle ese L porque cambia. De yes, temos que poñer ese alomorfo, esa variante, da igual. E aquí como sería? Dixenlle as verdades, como sería? Gaby. Dixenlle las. Moi ben. As formas lle ou llelo non me resulta complicado a hora de falalo. Resultame complicado se che teño que explicar o porqué. Sabería de resumir o que acabo de explicar? Igor, ti serías capaz de resumilo? Que o abreviar as palabras contraínse. Sí, moi ben. E que máis? Que fixemos aí? A contracción de que? De o pronome co artículo. No, de dous pronomes. Son dous pronomes. Son dous pronomes, un dunha maneira e outro de outra. Gaby, como sería, entón? Para resumir, serías capaz? No. Que acabo de explicar? Non é o mesmo dicir ya que yela. Yeah. Cale a diferencia? Cale? Que o plural. O plural de yes. Nada máis. Uh-huh. Entón, sabedes, se eu digo de ellos, que será? A él ou a elas? A eles. Non. A singular. Como? De ellos. De ellos. A él. Se eu digo déllelos. A eles. A eles. Vale, chelos, vale. Claro. Eu no meu caso liéime un pouco porque non entendía moi ben cando quería que contraxésemos as dúas palabras. Non sei se eu non entendín ou ela non explicou con claridade de que cando era singular solo contraíamos, solo afectaba a segunda parte, non a pronombre personal, sino o do obxeto que falábamos, que intentábamos sustituir, e cando era plural costoulle un par de exemplos hasta que eu o entendín. Dos meus compañeiros, en concreto Carlos, que foi que tamén fallou nesa palabra, pasou yo o mesmo. A ver... Por exemplo, dixeron que nos darían entradas para o fútbol. Sería, dixéronolo. A ver, que máis? Non che vou dar unha resposta. Non che vou a dar. Non che vou dar. A ver, quita o neno teu pai. Como sería? A ver, Gaby. Quita yo. Deulle un pastel aos seus fillos. Deu? Yo. Non, os seus fillos. Os seus fillos, déullelo. Moi ben, déullelo. Un pequeno lío, pero bueno, creo que o teño claro.
creo que teño claro. Añádese o lle cando é con plural, de seguido añádese o lo ou la en función de se é masculino ou femenino. Roubou nos o coche? Roubou nolo. Non lle perdou o que me fixo? Non lle perdou o que me fixo? Non lle perdou. Moi ben. Vai vos dar boas noticias. Perdón? Vai vos dar boas noticias. Vai volas dar. Vai volas dar. Mercoulle os regalos aos fillos. Mercoullelos. Mercoullelos. Ben, un pouco difícil, non? Aí estamos, foi un pouco máis complicado. Na clase de hoxe que fixemos foi ver algo de gramática tamén, estamos vendo a colocación, os pronomes, as contraccións dos pronomes de complemento directo e complemento indirecto, e ademais que fixemos unha situación na que aquí facía de caseira, alugaba un piso, non? Entón, hai vocabulario relacionado co aluguer, e vimos as diferenzas entre vir e ver, que xa nos deu para un boanaco, eh? Sí. Seguimos o próximo día e tranquilos, que é normal que fallemos, que estamos aprendendo. Non se pode dar todo por sabido o primeiro día nin o segundo. No. Queda moito por aprender, vale, Loli? Sí, claro. Sabedes que é así, veña. Até o próximo día. Até o próximo día. Hasta luego. Eu non faría mellor que Loli. Ademais, o fixo mellor que Gaby, para mí. Loli vai costalle moito, de feito ela na clase xa contou que costa moito falar en galego porque non é a súa forma cotiá. El viu é do verbo vir. El viu. Ti viñestes. Eles viñeron. El ven. Nos vimos. Vosotros vis. Eles ven. No. Perfecto, ¿no?